Moi boas a todos. En este video tutorial vou explicar como realizar un sinxelo exercicio en Lego Mindstorm. Para isto debemos crear un novo programa que lle podemos poñer o nombre que queiramos. Rocas sanitarios en este caso, porque é un bo nombre para un programa de Lego. Bueno, para este exercicio o que debemos facer é crear un programa que faga que o robot avance cara adiante ilimitadamente e cando detecte un obstáculo co sensor dianteiro de choque de marcha atrás durante unha rotación, xire 90 grados á esquerda e siga avanzando en liña recta. Para isto debemos poñer un bloque de movimento que faga que avance ilimitadamente cara adiante desta maneira e un bucle para que repita o seguinte proceso infinitamente. Aquí vamos a poñer un sensor de choque que o que fai é que cando detecta un obxecto e preme o botón, pois realiza o seguinte patrón: dá marcha atrás durante unha rotación da seguinte maneira e xira 90 grados á esquerda. Que isto vamos a facer así. E para rematar, despois desto, debe seguir avanzando en liña recta ata que deteñamos o programa, que vamos a facer da seguinte maneira. Así, e ora, grazas ao bucle, isto vaise repetir unha e outra vez ata que desactivemos o programa apagando o robot. Un saúdo. No, dicho que non facemos. Creo que só vamos a hacer recuperación este paso.